Laura, ti fuches unha das víctimas deste falso médico. Cando saltan as alarmas e realmente te das conta de que non era doutor? Eu fun a urxencias por tema de saúde mental, por unha crisis que tuve. Este doutor fixeme algúns comentarios moi fora de lugar e bastante prexuiciosos. Recibira comentarios xuzgándome e incluso me preguntou se eu era agresiva, había tido algún conflicto co policía. Eu, en plan, claro que non. Eu teño ansiedade, tiña autolesións e demais, e el como que díxome que iso era por chamar a atención, e falou coa miña nai porque a miña nai está moi preocupada. El díxolle, bueno, típicos mitos que se din de que quen quere suicidarse pois o fai e xa está, cando realmente hai prevención de suicidio. Eu o que lle dixen a el foi, mira, eu me levanto e me vou porque non tes ni idea de saúde mental. Entonces, el cambiou o discurso e me dixo que me estaba poñendo a proba. Para que? Para ver a miña reacción, para ver como eu reaccionaba. En 5 minutos que me atendeu, díxome que tiña TLP, trastorno límite de personalidade. Eu levo máis dun ano en terapia privada cunha psicóloga. Un diagnóstico como tal necesita, hombre, un pouco máis que 5 minutos. Ti puxeches unha reclamación o día seguinte a esa atención médica. Que resposta recibiches por parte do Servizo de Saúde? Que me pedían disculpas e que o quitaban de urxencias ese médico. Pero que me ofendeu bastante foi que cando vi a noticia de que era un falso médico, o Sergas dixo que nadie había puesto unha reclamación e tamén dixo que non había ningún acontecimento importante. Laura, canto tempo pasou desde que te atendeu este home nas urxencias ata que descubriches que realmente non era doutor? Máis dun ano. Además, entereime porque a miña irmá me dixo: ti te acordas do home que te atendeu en urxencias? Como se chamaba? E eu dixen, sí, e me pasou a noticia do Faro de Vigo. Pódoche preguntar que foi o que te levou a visitar as urxencias do hospital ese día? Eu levaba moito tempo moi mal e sentía como que a miña vida era máis estar mal que estar ben. E sentía todo o rato dor. Incluso había pensado en suicidarme a fecha e todo. Non sei se tes pensado tomar medidas legales contra ele. Pois sí, a verdade é que penso tomalas porque me parece algo moi grave. E sobre todo non só por min, sino porque non volva a pasar. Eso tome máis en serio. Hora Galega puxos en contacto coa Consellería de Sanidade que nos di, e cito textualmente, lamentamos a incerteza causada pola persoa que falsificou o título para exercer de maneira fraudulenta. Apuntan ademais que é competencia estatal a homologación dos títulos universitarios e que eles con ese aval estatal e despois de comprobar a súa colexiación oficial foi cando contrataron a este falso médico. Engaden ademais que só exerceu durante 9 días nas urxencias de Vigo e que non desempeñou ningún outro posto dentro do Servizo Galego de Saúde.